Despois subimos, na fronteira, de repente unha señora, non conocemos, me dice mi hermano, sí, Ana, tal, que ese señor me falta la cartera, ten cuidado, ¿sabes? En plan. Y yo, a ver, fue este tío. Hola. Y otro, hablando con la señora, Xa, 4 minutos. sempre facéndonos a túa puntualidade. Y había uno hablando Veña, y otro aquí de orejas feitas. chao. Chico. Hola, Chuli. Xabeliña, perdona por estar altando, de verdad. Non pasa nada. Viches un home cando entoches no ar? Sí, a verdade é que sí. Iba bastante apurado. Por qué? Deixou este sobre, o sea, caeulle. É que non sei que facer. Damos ao camareiro, por si volve. Espera un momento, non hai ninguna coincidencia. Esta carta vai dirixida a nós. Outro día, cando estuvemos con Paula, cando comimos con ela, amiga de Pablo, tiña a carta co mesmo nome. Perfecto. Pero que relación ten con nós? Comprobámolo e xa está, non? Dura lex, sed lex. De que me soa a mí isto? Debe ser en latín, pero a verdade é que nunca din esa materia. Eu tampouco, pero se hai alguén que sepa latín, é un xuiz. Estás preparada? Levo máis dun ano sen falar con meu pai, vivindo na mesma cidade. Penso que xa é hora, aínda que sexa para averiguar que significa isto. Bueno, fala con el. Despois intentaremos averiguar que significa o logo. Ao parecer, Paula ten demasiadas respostas. Adiante. Hola, Cayetana, podía falar un momentiño contigo? Pasa, pasa. Verás, parece bonito dar as noticias falsas sobre un dos casos máis importantes de Galicia. Pero mira, pero ti quen te crees que eres? Primeiro, este é o meu despacho. Segundo, a xornalista son eu, e ti é solamente un cámara. Como a ti hai moitos. Por suposto que sí, non cho nego, pero ti, por moito que sexes a filla do xefe, non tes dereito a dar noticias falsas sobre este caso, e moito menos mentir a xente. Aquí caracterizámonos por un traballo serio, fiable e documentado, pero parece que ti eso non o entendes. Mira, eu son moi seria no meu traballo, Sí, e agora se por me suposto que disculpas, teño moito que facer, así que saes de aquí ahora mesmo. Hasta logo, Cayetana. Andarín. Levamos varios días sin saber nada del. A mí isto xa non me parece normal, sabes? Porque se fose un secuestro que pediran un rescate xa o terían pedido. Non creo que o principal móvil sexan os cartos. Aquí hai demasiados motivos polos que nos queren facer pagar. Pois eu non sei que tipo de motivos son eses. Motivos personais. Alguén oculta a súa identidade con o único motivo de facernos sufrir. A costa de ter secuestrado a Cristian. Está claro que Cristian sabía demasiadas cousas. Ou quizás fixo algo no pasado que nós non sabemos. Mira, a mí dame igual o que fixera ou o que deixara de facer, pero temos que facer algo. O que pasa é que eu xa non sei nin por onde empezar. Pero eu sí que sei. Temos que falar con Paula, amiga de Pablo. Eu non creo que esa rapaza nos vai a solucionar nada. Eu creo que sí. Ela desvelará-nos o misterio. Home, non o sei, como vexes. Paula, temos que quedar hoxe. Vale, en 20 minutos no Café Barroco. Quedaste con ele.
filla. Hola. Non me ubica, muller. Verás, papá, si viña foi porque teño un asunto moi importante que falar contigo. O que queiras, filliña, pero pasa, non te quedes aí. Queres tomar algo? Que guapiña me estás. Non necesito que te preocupes a estas alturas por mí. Isabela, xa estás co mesmo conto de sempre. Cometí moitos erros na miña vida. Por estar pendente só do traballo. Pero nunca é tarde para rectificar. Nunca é tarde, e por eso quero que me demostres canto me queres dicíndome que significa isto. É unha expresión latina que utilizaban para decir que a lei é dura, pero é a lei. Só iso? Pois non entendo. Bueno, tamén é a miña frase preferida. A túa frase preferida? Sí, por que te extraña? Non por nada, pero sabes que desapareceu un amigo noso e deixáronos esa carta e pensamos que podía ter algunha relación con nós. Pois non vexo ninguna relación. Esa frase quere dicir que todos nos temos que aguantar co que nos toca. Porque é a lei. Teño moitas cousas que facer. Teño un asunto pendente. Estou aquí para o que queiras. Son teu pai. Non quero que me apartes da tua vida. Adeus. Diga. Hola, Cayetana. Verás, sei que és a única periodista que se esforza en conseguir a verdade, como ti ben dis. Así que propóñoche un trato. Perdoa, con quen estou falando? Iso agora non importa. Sei onde está Cristian e ti saberalo moi pronto. Terás a exclusiva antes que a ninguén. Conseguirás o éxito e, por fin, conseguirás o teu propósito. Está ben, dime onde está. Non é tan doado. Vas ter que buscar pola túa propia conta. Eu dareiche unha serie de pistas onde vas por a proba a túa capacidade de deducción. Mais vale que isto non sexa unha broma, porque senón ele ia por ti. Diso nada. Aquí, quen marca as pautas son eu. Eu decido cando e como che dou as pistas. Pero ten cuidado, porque non che darei sempre pistas directas. Que queres dicir con iso? Xa o comprobarás. A primeira pista está no día 23 de xaneiro de 1998. O 23 de xaneiro? Pero que foi ese día? Verás, Paula, creo que ti nos podes axudar a topar a Cristian. Nada me gustaría máis, pero como? Outro día, cando quedamos para comer, sí, te levamos un sobre cun logo algo raro. Non sei se te acordas. Sí, era un sobre que collín esa mesma mañá. Pero por qué? Xa, pero de onde? Era o resgardo do título de bachiller. Do internado que che falei outro día, non te lembras? No internado. Pero, a ver, a que ven todo isto? Que lle deron un sobre co mesmo logo e trae unha frase en latín que non sabemos moi ben que significa. A lei é dura, pero é dele. Xa falaste con teu pai? Sí, é iso que significa, pero non entendo que relación pode ter con Cristian. Tenemos que averiguar, non? Veredes, é que eu non me lo contei todo. No internado tiña un inimigo. Metíase sempre con él porque mataran a seu pai e a súa nai se suicidaran. Ti tamén sabías que se suicidara?
Si, contoume que cando mataran a seu pai, a súa nai cambiara moito e que acabou suicidándose. Pensei que vos tamén o sabíades. Díxenolo Renato. Pobre, o que tuvo que pasar. Pero agora estamos máis cerca da solución, porque ese rapaz internado seguro que nos pode dar moitas pistas. Ti poderíanos decir a dirección do internado e saber así onde vive, non? Non, xa teño o seu número.